De que chegamos moi motivados porque levamos unha primeira fase moi boa e, bueno, é o que nos permite agora na segunda fase pois intentar dar ese salto para poder chegar á fase final. Son os dous partidos moi importantes, pero non só nos vamos a centrar no primeiro, que é Extremadura de momento. Sabemos que é un rival moi complicado, que é un rival que ten moitas opcións tamén de pasar á fase final porque chega con 4 puntos. Entonces o partido de mañá vai a ser decisivo, entonces estamos moi concentrados e pensando en ese partido para intentar facer o mellor posible. É un equipo que, bueno, témolo bastante ben analizado, é un equipo moi físico, un equipo que xoga moito directo, que ten xogadores pois moi contundentes en zona ofensiva, e a verdade é que é un equipo que elevan os xogadores moi fuertes. Sí que é verdade que por xogar en Galicia pois é un plus añadido para nós, porque nos pode vir máis xente conocida e non ten que desplazarse, pero bueno, nós cando fomos xogar a Rioxa, tamén a anfitriona nese caso é a Rioxa, e non fixo ningún punto, entonces esperemos que sea ao revés e non nos pase eso. Imos de na Rioxa conseguir as 2 vitorias, moi motivados e ambiciosos de poder conseguir as 2 vitorias nesta segunda fase e poder chegar á fase final, que xa sabemos todos como é. Son todos fundamentales. Necesitamos ganar para xa coller motivación para o segundo e así ter máis cerca a fase final. Somos un equipo que somos bons físicamente e vimos duns entrenos que, a ver, as primeiras partes cóstanos, pero despois somos capaces de sacarlo adiante e, por exemplo, remontaros. Axuda, xa que vimos de entrenar no campo, sabemos como é, como roda o balón, entón eso sempre axuda. Pero polo demais non hai que confiarse e ir a ganar sempre.